Carta verde loureiro, deixa clarear a lúa. Aparta verde loureiro. Estás no auditorio da Casa da Cultura de Bergondo, un espazo dedicado á activista e represaliada Mercedes Núñez Targa. Se te desprazas até o número 24 do lugar do Caño, poderás ver o soar da que foi a súa casa paterna. O pai de Mercedes era o veciño do Caño, José Núñez Otero, xoieiro afincado en Barcelona. A súa filla é unha muller moi activa na Barcelona dos anos 30. Traballa, entre outras cousas, como secretaria de Pablo Neruda e forma parte de entidades políticas e deportivas. 3 anos despois do estalido da Guerra Civil, a dirección do Partido Comunista, do que formaba parte, encoméndalle unha misión na Coruña, cidade na que é detida. Comeza un periplo carcerario que caracteriza a súa vida. É enviada ás prisións de mulleres de Betanzos, a Coruña e a madrileña de Ventas, un cárcere deseñado para 500 reclusas no que chegou a haber 6.000. Neste centro realiza retratos das compañeiras e coas vivencias deste momento escribirá, anos máis tarde, un libro de memorias excepcional. Posta en liberdade no 1942 por un erro burocrático, fuxe clandestinamente a Francia, onde se incorporará á 5ª agrupación de guerrilleiros españois do departamento de Lod, baixo o pseudónimo de Paquita Colomer. No 44 é detida de novo, sendo enviada ao campo de concentración nazi de Ravensbrück, con outras 140.000 mulleres, onde sobrevivirá en condicións infrahumanas. Un ano máis tarde é liberada polas tropas aliadas americanas, con importantes secuelas físicas. Continuará a súa vida en Francia e Galicia, onde seguirá vinculada co apoio ás persoas exiliadas e víctimas do fascismo. Crea un censo de máis de 200 persoas galegas mortas nos campos de concentración nazis. Bergondo en feminino louva a Mercedes Núñez Targa polo seu dinamismo e compromiso co seu tempo e pola capacidade para sobreporse ás dificultades.